Atenção, preparativos agora para a separação do primeiro estágio. Cando facemos unha viaxe, en outros tempos o que facíamos era consultar mapas. Agora facemos o mesmo nos trebellos que levamos no noso peto. Pero se queremos facer unha viaxe polas noites, polos firmamentos, eu vos recomendo a nosa guía do ceo. Eu já não me sinto só, tão só, com o universo ao meu redor. Guía do ceo con Martín Pauli, moi boas tardes. Moi boas tardes. E coa nosa rapaza cósmica, Irene Vaspino, moi boas tardes. Hola, boas tardes e feliz ano. E como ben di Irene, estamos na primeira guía do ceo deste ano. Así que compre, pois, abrir ventanas e ver que nos imos a topar, polo menos as cousas que se podan prever no mundo das efemérides astronómicas. E se vos parece, comenzamos cos planetas. Estes nunca fallan, sempre están aí. Que imos ter este ano? O gran protagonista deste comenzo do ano é Venus, que estamos vendo brillar moitísimo xa o sol por todas estas noites. Alcanzará o seu máximo brillo anual no mes de febreiro, con magnitude menos 4,6, e a partir de aí irá rebaixando o seu brillo até perderse na luz solar na segunda quincena de marzo e reaparecer moi a fines de mes xa como luceiro matutino, e como tal seguirá ata final de ano. Pero o gran momento para ver Venus será este primeiro trimestre do ano, igual que tamén o mellor momento para ver Marte van ser estas datas. Non é a época idónea para velo, dende logo, pero o maior brillo que vai ter no 2017 témolo nestes primeiros meses do ano. Pouco a pouco irá perdendo brillo e adiantando o seu ocaso ata que desaparece no mes de xuño e xullo. Entra en consunción o 26 de xullo, desaparece no crepúsculo e reaparecerá tamén outra vez ao amencer no mes de setembro, pero tamén con brillo moi discreto. Así que o mellor momento tamén é agora. E un poquinho máis adiante, xa en abril, o protagonista vai ser Xúpiter. Sí, efectivamente, máis eso, cara a segunda parte aí xa un pouco máis entrado o ano, digamos que collen protagonismo pois outros planetas exteriores, non? Óscar nos acaba a falar de Marte, os outros planetas exteriores que collerían protagonismo serían Xúpiter e Saturno. Lembrar, non? Que os planetas exteriores lle chamamos os que están pasada a Terra, non? E estes dous planetas, Xúpiter e Saturno, van a ter pois oposicións, en concreto Xúpiter o 7 e 8 de abril e Saturno aí cara ao 15 de xuño. E cando os planetas exteriores están en oposición, pois é cando están co máximo brillo. Neste caso, Xúpiter vai ter un brillo de menos 2,5, bastante brillante, e Saturno de 0, non? Que para ser Saturno, pois é tamén, xa digo, o seu máximo brillo anual, non? Entón, bueno, son bons momentos para observar os planetas porque, como dicimos, aparte de estar no seu máximo brillo, cando están en oposición, os temos aí presentes durante toda a noite, non? Iremos en sucesivas guías do ceo, como sempre, dando os pormenores da posición dos planetas que se poden ver na noite en cada momento. Eu quédome con que agora Venus é das cousas que máis se poden ver, xa para observadores avanzados temos, por exemplo, Mercurio. Sí, bueno, máis que nada porque Mercurio é un dos planetas que, bueno, ao ser o planeta que está máis pegado ao Sol, sempre é o máis complicado de ver, porque pois, vai tan pegadiño a él que vese, pois, cando está máis separado desde a nosa perspectiva na Terra, pódese ver, pois, nas últimas horas do día, cando está empezando aí a anoitecer, ou ao revés, non? Polas mañás. En este caso, o mellor momento para velo, non? Eses momentos nos que desde a Terra está máis separado do Sol é o que chamamos as máximas elongacións, e unha das máximas elongacións mellores para velo este ano vai a ser a do 1 de abril, porque ademais coincide que, aparte de que nesa máxima elongación está a 19 grados ao leste do Sol, ademais coincide que cando ten maior altura sobre o horizonte, entón isto nos pode dar certa facilidade para poder velo, vamos. Estos son xa cuestións avanzadas, pero bueno, sempre vou en cada cousa ir aprendendo, dando pasos. Isto é Mercurio, pero se xa nos poñemos en modo desafío, Urano. Urano que é un planeta no límite da visibilidade humana, non? En ceos absolutamente oscuros nos momentos do seu máximo brillo, unha persona con moi boa visión podría incluso chegar a velo a simple vista. Pero non nos imos poñer tan complicado, imos buscar un procedimento máis fácil para velo que con prismáticos.
sempre é bo aproveitar as ocasións nas que está cerca de algún obxecto que chame moito a atención, e temos unha cita desas en breve. O 26 de febreiro Urano vai estar pegadiño a Marte na constelación dos Peixes. Urano estará a medio grado de distancia máis ou menos, así que ese día máis ou menos na contorna será unha boa referencia para localizar Urano con prismáticos, que é algo que, bueno, que está ao alcance de calquera que teña uns binoculares na casa, pero que a mellor, bueno, pues non sempre se intentou, non é común que se intente. É ocasión de facelo agora no mes de febreiro. E outro desafío que podemos lanzar é o de intentar localizar a simple vista unha estrela que ás veces se deixa ver e outras veces non. Mira, a máis famosa probablemente das estrelas variáveis na constelación de Cetus, a Balea. Nos seus picos de máximo brillo, esta xigante vermella chega a ter magnitude 2, que o cal a converte nun obxecto fácil de distinguir a simple vista. O resto do tempo inalcanzable para o ollo ceibo, para o ollo espido. Así que un desafío para estes primeiros meses do ano, xaneiro e febreiro, será ir facendo seguimento desa constelación da Balea, que agora mesmo se ven moi ben, é fácil de localizar no solpor, nas primeiras horas do solpor, e ir vendo a ver en que momento chegamos a ver brillar a estrela Mira, non? Antes xusto de que xa no mes de marzo a Balea quede sepultada pola luz crepuscular polas tardes e perdamos de vela. Febreiro será tamén un bom momento para facer seguimento desta estrela. Eclipse, cando a lúa atopa o sol. E como andamos de ocultacións de eclipses este 2017? Pois temos unha xa moi pronto, na noite do 10-11 de febreiro, pero iso sí, bastante discreta. É unha eclipse penumbral de lúa que consiste en que o disco lunar terá un levísimo escurecemento que probablemente pase inadvertido para a maior parte das persoas, a non ser, claro, que o leamos nos xornais, como pasa coas superlúas, que tamén son lúas cheas, normais e correntes, pero que de cando en cando crea unha expectación así insospeitada, probablemente injustificada, porque non te agrada que as distinga de outras, non? Un eclipse penumbral de lúa non é algo especialmente vistoso nin chamativo, pero bueno, é un fenómeno que está aí e hai que citalo e salientalo. Así que a gran cita do ano é ese eclipse total do 21 de agosto que cruzará os Estados Unidos, e que, polo tanto, pues, dá absoluta garantía de que vai ser recollido por miles e miles e miles de cámaras e que verá abundantísima información e material gráfico que se nos sepultará neses días de agosto con información sobre eclipse total, que aquí en Galicia poderemos ver tamén como parcial. Un pouquiño nada máis, pero xusto antes do solpor chegaremos a ver como o sol ten unha pequena... é mordido pola lúa. Uns minutos antes e despois das 9, xusto antes de que o sol se poña, veremos o comenzo, digamos, desa eclipse, non? Como unha pequena eclipse parcial, non vai ser a mellor eclipse das nosas vidas, pero tamén haberá que botarlle un ollo, e buscando horizontes moi despexados, porque o sol xa estará a moi baixa altura, estará poñéndose prácticamente uns 5 grados de altura sobre o horizonte, así que vai haber que buscar, insisto, un horizonte ben despexado para poder apreciar esta parcialidade. Podemos dar un mini apuntamento rápido de algunha misión espacial que vai ser significativa neste tempo. Por exemplo, unha veterana que xa se despide, que é a Cassini Huygens. Pois sí, a Cassini, que foi lanzada en outubro do 97, non? Que parece que foi antonte, e que resulta que xa fai 20 anos. 20 anos. Ademais do orbitador Cassini, a misión incluía a sonda Huygens, que se achegou a Titán en xaneiro de 2005. Antes de que en setembro a deixen caer sobre Saturno e se desfaga ao queimarse coa súa atmósfera, pois paseará entre os anéis de Saturno, ofrecéndonos a mellor información sobre os mesmos que aínda non tivemos, non? Entón, é un final así como moi apoteósico, non? Moi... A ver que nos depara este final, este adeus a Cassini. Pois entre as moitas misións que hai no ano das distintas agencias espaciais, NASA, ESA, etcétera, pois chama a atención especialmente o lanzamento en decembro dunha misión chinesa non tripulada, cuxo nome eu non me atrevo a pronunciar. Chang'e 5 号. Bueno, pois esta sonda chinesa que se chama, como acabades de escoitar, vai viaxar á Lúa e traerá mostras da Lúa á Terra.
E isto é un pouco singular porque dende as míticas misións Apolo americanas e logo tamén outras moitas misións soviéticas non tripuladas entre os anos 69 e 76, aquelas sí trouxeron material da Lúa a Terra, pero desde aquela, dende o ano 1976, hai máis xa de 40 anos, non houve ninguna misión que trouxese restos do noso satélite para cá. Así que, bueno, hai que felicitarse e saudar que esta misión chinesa volva a traernos agasallos selenitas para aquí. Probablemente sexa tamén o primeiro paso dunha volta á fama do noso satélite que tiñamos un pouquiño abandonado, non? Pois a de recordos, souvenirs e chaveiros se poden facer coas pedras lunares que vai a traer a misión esta, vamos, vou non dicir en cristiano, Chang'e 5, desta misión que, bueno, retoma o noso satélite e o volve a traer a memoria e volve a traer físicamente pedrolos da Lúa. Este foi o panorama da nosa guía do ceo do ano 2017. Un ano no que esperemos que teñamos moitas noites de Ceos despexados. Moitas grazas, esteleiros, como sempre, Martín Pauli, moi boas tardes. Boa tarde. E Irene Vaspino. Ata logo, boa tarde.